Hoxe, día 31 de xaneiro de 2022, estamos na Carballeira de Caldas para celebrar o Día da Paz. Como sabedes, este curso temos como proxecto anual traballar sobre o Camiño de Santiago. O broche final desta actividade será facer o Camiño portugués, por etapas e por cursos. Nesta ocasión, o alumnado do CEIP San Clemente imos facer unha andaina pola paz, porque, como dixo Gandhi, non hai camiño para a paz é o camiño. É dicir, a paz non é a meta, é un camiño que temos que facer pasiño a pasiño, con accións no noso día a día, resolvendo conflitos na escola de forma pacífica, a través de diálogo, con respecto, sen violencia, sen insultos. Igual que tampouco é a nosa meta a Catedral de Santiago, en sí mesma, senón que a meta sería coñecernos mellor, superar os nosos medos, en definitiva, conseguir os nosos obxectivos con esforzo persoal, pero tamén coa axuda e co apoio dos compañeiros e compañeiras. Deste xeito, facendo o camiño, estaremos facendo tamén a paz. Lembrade, a paz é o camiño. Fagamos entre todos e todas